Como sabedes, desde hai uns días viñemos asistindo a unha serie de acontecementos que alporizaron un tanto a tranquila vida da nosa comunidade, non? Vimos como un vello costume pois derivaba nun enfrontamento entre veciños e veciñas, e vimos como ese enfrontamento case desfai unha parella tan querida como Belinda e Petróleo, é certo. Vimos tamén como a xente nova da vila, a xente nova e leña verde, todo é fume, intentaron berrar o que había que facer cunha propiedade común. Vimos tamén como o noso respetado xuiz tentou tapar un pequeno erro humano. E vimos tamén como unha honorable funcionaria cejada, digamos, pola súa teimuda insistencia no cumprimento do seu deber, fixo que fixese xusto o que non quería facer, evitar que se cometese un delito. Claro que o fixo coa axuda inestimable da muller na que moitos e moitas de nós depositamos a nosa confianza política, a nosa alcaldesa, Celia Rei. Supoño que nas vindeiras eleccións cada quen decidirá se debe ou non castigar a Celia co seu voto. O que aínda non sei é como deben pagar as súas culpas por unha banda Ramón Couto, papá, e pola outra Evaristo Currás, meu amigo. Pero vaya, se alguén debe pagar hoxe, se alguén ten que piar hoxe as súas culpas, desde logo non ten que ser Evaristo, nin Paco, nin papá, nin Saldo medio dun raio dunha vez neno, nin Celia, nin Elena, nin Belinda. Se alguén ten que pagar hoxe polas súas culpas, amigos e amigas, ese é o noso venerado druida, Anselmo. El foi quen roubou o porco. Pero por qué, Anselmo? Porque está nese pano, non? Así é. Sabede lo que é isto? Non. Un fungo subterráneo do xénero ascomiceto, máis coñecido como a trufa. O seu sabor é exquisito e o seu prezo no mercado é altísimo. É iso que ten que ver con que roubaran o porco. Hai un par de días estaba eu facendo unha das miñas habituais observacións de aves aquí, ao lado, na fraga dos Millón, cando atopei o señor bispo que estaba fozando na terra, ali a carón dunha árbore. Fui mirar que buscaba e atopei isto. Unha trufa. Non saía do meu asombro, porque pensei que nesta zona non a sabía. E por se non o sabedes, os porcos son os mellores buscadores de trufas. E o señor bispo o millor que vin nunca. Así que Anselmo veu ao meu despacho a preguntar se había algún proxecto de axudas para explotar este tipo de produtos. E dis que o señor bispo ten unhas olideiras de primeira. E como sabíamos que ian rifar o señor bispo os 2 días, decidimos agachalo para investigar máis ou menos que media de trufas nos podía dar a fraga. Se sabemos explotar este recurso coa axuda do señor bispo, daqui a pouco Porto Zas pode ter unha nova e importante fonte de ingresos. É así, a fraga e o señor bispo son de todos mal que nos pese. Ergo, unha propiedade comunal. E, por tanto, todos saímos beneficiados, ou non? E vele, historia, que vos parece? Segue sen contestar. É como se o trajara a terra. Non hai maneira de localizar a faña. No lado ten que estar, muller. Xo intentei de todas as maneiras, Suso. Terá que dar razón. Ten que facerse cargo do barco. Debería, se que ainda o quere. Como que se ainda o quere? Pero en que país vivimos? Non se pode encargar un barco e deixalo quedar así polas boas. Sempre cometemos o mesmo erro. Non exiximos garantías e despois... Para. Eso como nos deixa a nós? Co cu ao aire. Os 3 millóns que deu de entrada xa están máis que gastados. Houbulles que pagar aos proveedores. E xa sabedes que o varadoiro está hipotecado, así que... Que carallo lle pasa a xente? Que xa non hai palabra. Haberá que esperar. Xa estamos afeitos a bojar contra a corrente. Sen tempo non hai marea. Non sei como imos sair desta. Tranquila, Elena. A nos desesperarmos sempre hai tempo. Pero algo haberá que facer co barco.
gracias, Elena. Ai, gracias, María. Non sexas pesimista, Elena. Nesta vida todo ten remedio. E logo non. Aquí estás no mellor sitio para solucionar os teus problemas, diría ti. Claro que sí, muller. Ademais, non hai que poñerse así. Celia, estamos falando do condenado a Xea, non entendes? Xo sei, pero os problemas hai que afrontalos. Non pode quedar un sentado porque senón non se tira para diante. Aí. Ti non sabes o lema de Celia? Mente positiva todo o día. Hai que pensar en positivo, senón non hai Pero maneira. é que o meu caso non é normal, É que desde que cheguei a Porto Sás non levanto cabeza. Bueno, é que culpa tes ti de que o teu cliente sexa un sascandil, a ver. Digo eu. Ti que culpa tes que o Fanejo incumprira o seu contrato? Nena, a ti non che fai ben ningún, culparte de todo o que sai mal. Unhas veces tes ti a culpa e outras veces é a vida. Claro, ti pensa noutras posibilidades para sair desta, eu que sei. Por que non falas cos bancos? Cos bancos? Sí. Entrar eu por unha porta e sair disparado o director pola outra. Ai, non sabe ter boa fama que teño eu cos bancos. Pois ten que haber unha saída. Ti danos tempo que habemos de atopala. E logo non. Pois eu dou-vos tempo porque xa teño a cabeza como unha turbina de tanto pensar. Grasiñas polos ánimos, Acompañámosche. Veña, ánimo, que nesta vida todo se amaña. Veña, Leniña. Adeus, María. Grasiñas, Que vai ben. Estou farta de non solucionar nin puñeteiro problema. Os milagres a Fátima. Aquí facemos o que podemos e punto, María. Pois non é moito. Perdón que che diga. Que? Tamén ti estás deprimida? Deprimida? Non é deprimida, pero eu non sei se o meu traballo serve para algo ou non. O único que fago é buscar subvencións. Eu creo que faz moito máis, Ai, sí, pois é a única que o pensas. Pero nada, se ten solución o problema, eira de encontrar. Xa case que está todo listo, Pero que non pensei que ias vir tan cedo. Dixeches máis dúas. Xa, pero que en días dúas tamén días 2:30. Ao meu non se diga as dúas, refiro máis dúas. E logo, que imos comer aquí fora? Se queres comemos dentro, para que teña a cociña un pouco patas aqueladas, Non, a mí gustame que o día que vai aínda se agradece. Home, non. E que fixeches de comer? Fixe un guisote de tallada. Está que vas chupar os dedos, miña nai. Gustoume moito que me invitaras, Evaristo. Temos que falar das cousas da boda, Pitusa? Porque a miña papatoria preocúpame, hai que ver onde a facemos. Home, a min gustábame o Mar de Mares, porque é un sitio moi fino e moi luxoso. O Mar de Mares? Pero no Mar de Mares compran os percebes atrasido. Así que de calidade non creo que estea moi ben, Se che gusta a ti, está ben. Encárgate ti deso. Así eu encárgome de facelas aquelas, as invitacións. Pero como vas facer ti as invitacións? As invitacións haberá que lles encargar a unha imprenta. A unha imprenta? Pero aquí a única imprenta que hai é de Manolo de Foxo. Eu como Manolo de Foxo teu pau miña variada, miña nai. Tanto ten, xa me encargo eu das invitacións. Pois se te encargas ti das invitacións, encárgame eu das flores. Xa collo por aí unhas margaridas, chuchumelos e crisantemos Ai, Evaristo, os crisantemos son para os cemiterios. As flores hai que as encargar nunha floristería. Pois, entón xa as encargas ti. E de paso que vas á floristería tamén falas co cura. Sí, fago eu todo e xa está. Así non é, o cura vas falar ti. Como vou falar co cura? Ti está mal da cabeza. Que manía que me ten depois da última que lle fixe no altar. Pero ti... Manía, en todo caso, terá-me que ter a min, que fun eu o que abandonei o noivo. Fixeche o que tiñas que facer. Pois, veña, xa falarei eu con el logo, eu que sei. Que... bueno, xa falaremos, veña. Ala, vamos comer que está arrufiando. Non se me nota nada de nada, e debería. Non ten por qué. Hai mulleres ás que se lles nota a xiña e outras que tardan un pouco máis. É porque a min non... É porque és morena e non loira. Xa te podes vestir. Seguro que a tua nai tampouco se lle notaron os embarazos. A miña nai? A miña nai o que non se lle notaba era cando daba luz, porque é bastante voluminosa. Pois ti non. Faime caso, muller. Levo visto moitos embarazos e non hai dous iguais, como tampouco hai dous nenos iguais. Seguro que non son un caso clínico. Que va a ser, muller? Estás en moi boa forma. Estás moi ben de saúde e ademais vai todo de maravilla. Que máis queres?
É que sabes por que estou preocupada demais? Porque me falta información. Pois mira ti por onde. Vai empezar un curso de formación para futuros pais. E ademais vai dar unha das mellores especialistas que hai en xinecoloxía e maternidade. Unha compañeira miña, fixo comigo a carreira. Pois non deberías de perdelo, Non deberíades ni ti nin petróleo. Ah, Petróleo ten que ir tamén? Claro, xa veredes como ides aprender moitas cousas. Ademais, ides ser pais os dous, non? Home, tes razón, a verdade é que sí. Petróleo tamén, claro. E logo, para que grupo vos apunto? Pero logo ten tanto atascamento de casamentos, don Vicente. Grupos para o curso prematrimonial. Prematrimonial? E logo fai falta prematrimonial? Para casar pola igrexa, tedes que facer un curso de formación para aprender a ser un matrimonio cristián. É que pensa que imos ser un matrimonio musulmán? Ai, tamén que botei a cabeza. Na parroquia que eu dirixo e dados os precedentes, ou hai curso ou non hai boda. Escolle, grupo da tarde ou da mañán. É que pola mañán traballa pitusa, mas a min baixa má marea. E pola tarde... De 7 a 8 todos os días de aquí ao 15. Todos os días? E logo non poden ser salteados ou que? Non! Supoño que a tua boda será importante dabondo para dedicarlle unhas oriñas á preparación, non? E non vai ser? Espero, porque como volvas confundir a igrexa con circo, vante comer os leóns. Sí, ben, pois nada, moitas gracias, Vieito. Gracias. Hasta logo. Elena, o Fanego non poido facerlle fronte ás débedas que tiña e marchou para Brasil. Estamos perdidos. Veña, Elena, que o Fanego non vos pague o barco tampouco é fin do mundo, non? Pois mira que non as tedes pasado ben negras. Te date conta, Carlos, é un barco grande, novo, vale moitos cartos, sabes? Non penso que haxa moitos compradores para ele, Pero pode habelos, non? Dígoche que... Non, pero pode habelos sí ou non. Home, por poder pode. Pois daquela, como dicides por aquí, ti non os verías, pero habelos hainos, non? Elena, non te fundas agora, por favor. Ai, como non me vou a fundir, Carlos? Isto é un pesadelo. Elena. Sí? Se queres para pasar uns meses, eu podo che deixar algo de cartos. Pero ti non te das conta que sería como desvestir un santo para vestir outro. Xa me abonda coas débedas que teño. E de sair adiante, verás, e teño que atopar unha solución para non afundir os meus compañeiros. Pois como queiras, pero se precisas algunha axuda, o que sexa, pois xa sabes. Rasiñas, Carlos. E non te preocupes. O verdoiro que levantou meu pai con tanto esforzo non o vai deixar afundir a súa única herdeira. Mira que lindo. Que bonito. Mira que colorido. Ui, ainda vai parecer un pavo real. Sí, para lle tirar o pai, mira. Mira, se só se parece a Petróleo neso, non me queixo. É vos ben bonito. Vouche ter que cobrar así, porque temos a máquina estragada. Mira, xa che pasarei que non precises ti, que supoño que será pronto. Non é por tanto, que ainda sou solteira. Solteira e moza. A boas horas mangas verdes. Pero, Pitusa, ti que pensas? Que a estas alturas creemos que as hijoñas deixan os nenos nas versas ou que? É incrible o do Varadoiro, que mala sorte teñen, tío. Que pasou? Nada, que un cliente lles encargou un barco e agora non me parece por sitio ningún. E entón que? Entón teñen un barco sen comprador e un monte de débedas. Pero quen era o comprador? O Fanejo, muller, o de Cormello que tiña a fábrica de gasosas, xa sabes, non? 15 hermanos? Non, eu penso que era fillo único. Pero que non contesta o teléfono, ten as oficinas pechadas, os veciños hai non sei cantos días que non o ven. Sendo quen era tampouco me extraña, Mira, non morrería. O mataron, non? Tivo que ser un axuste de contas. Ou un secuestro. Ti ves demasiada televisión. Claro que o que se aprende na televisión non se aprende a sitio ningún. Pois ti que o digas, pero isto dá para facer un capítulo de telenovela. Mira que as telenovelas parecense moito a realidade, Pasan tantas cousas raras no mundo. Vos no xulgado estades afeitos a ver cousas raras, pero isto tampouco é para tanto. O tío cambiou de opinión e punto. Que por acaso é o mesmo.
Bueno, eu non perdo a esperanza de que se amañe todo. E ademais que os estaleiros non precisan unha reconversión industrial. Bueno, pois nada, aí se cadra hai que poñer microchips ou algo así. Microchips temos los que poñer nós, tía. Eles xa teñen a melgacho. Nena, tes razón. 900. A esa muller habíalle que facer un monumentazo, porque que últimamente que lle caen todas, xa. Están empeñados co do banco ata as orellas. Contaban coa venda do barco novo para polo menos pagar boa parte da hipoteca. Pero... E o barco ese andará polos 20 millóns, ben a justo, así de trinque. Por aí andará, sí. Pero se non atopan comprador... Mal asunto, Sí, Que, o primeiro investimento será de papá. Ei, Evaristo, que tal? Como van esas clases? Xa me dixeron que estabas facendo un máster de casamentos, non? Home, curras, un curso para casar. E logo non abonda con querer. Pois parece que non. Agora dis que hai que aprender a levarse ben. Todos os días. De aquí ata 15, de 7 a 8. Que che parece? Home, a min pareceme a mellor hora para a marea. Ti estudia que xa collo eu os percebes. Me caje na Mariluz, me ame. Non me acordaba que era Marea Viva. Estás perdendo facultades, non sabías o conto é casar e quedar liloche. Pois teño que... Vou... Evaristo, ten conta que xa non te lo carné de percebeiro, Teño talo, caducado, pero ainda teño. Ti tranquilo, xa me encargo eu de todo. Que te vas a encargar ti? Se ti os percebes, nin nos ves, nin nos cheiras. O que? E como é que che pescaron a ti para un curso prematrimonial, o que? Que sei, pediu-me un pitusa, vai eu, Se cadra aprendes a manexar millón la raspetiña. E mira unha cousa, don Vicente que? Que che conta don Vicente ten un lotazo de experiencia prematrimonial, Mira, Petróleo, a min eu sou un home como é debido, entendes? Sí. A miña muller, a miña futura muller pediu-me... se me pide algo eu vou de mil amores. Estamos? Se cadra precisas instruccións, pero noutras cousas. As instruccións son na mili. É porque fui un excelente de cupo, que sei. Descanse. A máis como di o outro, especialmente dixo a ti. Toda a vida educando a burros, a cuadra chea. Ti non me subo un burro a 3 pasos, cala a boca. Velo ti, falconete do carallo. Baixa respeto. A ver, o que... mira unha cousa, che. Dille don Vicente que, a parte do catecismo, xa que che faga un curso de San Cristán. Aquí hai moito pica pouca pala. Só que hai. Hola. Ei, prenda, que? ¿Quién es ese esposo divino que va a ir conmigo a un curso de preparación pro parto? ¿Cómo? Claro, papi, Tima y Seu. Dimos ser pais, ¿acordas? Sí, sí. Hay que ir a un curso de preparación pro parto. Xa, pero... claro, pero non, é verdad que teño ganas de ir, pero... ¿Qué pasa? Pero teño que quedar no bar. Ay, pero mira, cualquiera persona puede quedar, son 2 horas nada máis ao día, de 4 a 6, listo. Estou no mar. Ay. Chepa, papito, tens que ir, chepa, papito. Ai, que me descabri esa camisa. Xuí. Petróleo tamén vai ter que facer un máster. Oiches, Petróleo, pois prepárate, Prepárate que sei que cando poñen os vídeos do parto marease todo o mundo. Non vai. Sangue que bota, sangue que bota do sangue a cada día. Papito, vai o curso. Hola, non está Elena? Vai no xulgado. Vaya, pois é que estive estudiando o caso e encontrei algo ben curioso. E nada, queríalle comentar a ela, pero a vos tamén. Pois xa estás facendo. Pois nada, encontrei unha chea de subvencións que se poderían solicitar. E con moitas probabilidades de seren concedidas. O que pasa é que habría que formar unha cooperativa e máis xuntar unha tripulación de mulleres. A modo, María. O Varadoiro xa é unha cooperativa. Unha cooperativa armadora do barco. É unha tripulación de mulleres? Si, home, abondaría con que fosen mulleres a metade. Non sei, montar outra cooperativa é moito barullo, non? Quen ia mandar un barco cheo de mulleres? Pois outra muller. Rosa, acordades vos dela? Rosa Lema, que anda embarcada en Cormelle.
Ela ten o título de patrón de pesca e máis ten moitísima experiencia. Roza, manda ela e todos firmes. Que mariñeiro ia querer ser mandado por unha muller? Pois calquera que non lle falte unha fervedura. Que máis ten quen mande se manda ben? Ui, que perigo. Mira se lles dá por arreglarse a hora de largar ou de virar. Pero se o barco pesca ben... Pouco barco para manter tanta xente, María. É o que dixo, é que vai traer problemas. Así é a vida. Un problema tras doutro. As subvencións para as cooperativas son boas. E se aínda por riba temos unha tripulación de mulleres, podemos optar a moitas máis axudas sobre emprego feminino. Coa primeira subvención podedes botar o barco ao mar e máis ir tirando un tempo. Os bancos teñenos polo gañote. E eses hai que pagarlle sempre. Por que non me daría a min de rapaz de facerme banqueiro? Cando ti eres un rapaz, os cartos transmitíanse xenéticamente. Entendes? E teu pai andaba no mar. Nós sabemos de facer barcos, pero non de poñelos a traballar. A ver, que vos parece? E se o barco non pesca? É arriscado, pero pode funcionar. Ademais, tal e como están as cousas, é a mellor opción. Eu vou falar con Rosa, a ver que opina. E se ven a Elena, decidi que espero por ela no Consello. Un barco mandado por unha muller, tripulado por mulleres, é unha idea que só se lle podía ocorrer a unha muller. Mulleres, mulleres. Deus nos colla confesados cando se poñan a pensar. O mérito non é pensar. O mérito é pescar. Elena, eu só che fago unha oferta. Sabes perfectamente que ese barco vale 19.750.000 pesetas, impostos aparte, e ti ofrecesme 4 patacos por el. É o libre mercado. Ti tes algo que vender, eu dígoche o que vale para min. Ese barco vale o que custou peso a peso. Sábelo perfectamente. O que pasa é que te aproveitas da nosa boa sorte. Pero ti sabes como se fan os negocios. Eu non me avergonzo para nada de aproveitarme das oportunidades. As oportunidades das que ti falas son as desgracias alleas. Sabe o que penso? Que se foras enterrador ainda lle sabía roubar os mortos. Elena, muller. Mira, filliña, é favor que che fago. Se che merco o barco, ti conservalo baraduiro. Ou pensas que vas ter moitos compradores para el? Co que ti me das non arreglo nada. Eu non entro nin saio nos teus problemas administrativos. Esta é unha oferta en firme. Ti verá o que faz. Deberías pensalo, Elena. Ao mellor o que debía pensar é amarrar unha corda ao pescozo e tirarme desde a punta do faro. Non te poñas tráxica, muller. Coa miña oferta non gañas, pero tampouco perdes nada. O curso de formación prematrimonial quere prepararvos para afrontar como cristiáns a vosa convivencia como parella. Pero tamén tendes que lembrar o carácter do matrimonio como sacramento. E que é un sacramento? Evaristo, que é un sacramento? Un sacramento é... Un sacramento, vaya, son 10. Ou 12, creo. Non me acordo ben, pero... Un sacramento leva... Non matarás, non aquelarás actos impuros, nin roubarás. Por exemplo, é como cando eu lle dixo a Tarasido que el vai roubar os percebes, dixo eu, Tarasido, onde vas ti con eses percebes mexóns que non valen ningún sacramento, home? Que é un sacramento, Pitusa? Un sacramento é un signo sensible instituído por Xesucristo para darnos a gracia. Correcto. E que é a gracia que non sabe? A gracia é... Vaya, a gracia hai xente que a ten, hai xente que non. Unha caldeirada, aunque sexa de pinto, sen rostrido, non ten gracia ninguna. Evaristo Currás, iso é unha falta de respeto. O que carallo, porque vostede non lle cae ver a gracia. Silencio! Está ben, está ben. Eu non estou aquí para calar, estou para aprender, non é? Os sendeus como a ti. Eses son os perigos da Santa Igrexa. Non tal, eu son inofensivo, xurollo por estas. Non fagas estos herexes aquí, onde esta parroquia non sacas nin a extrema unción. Ben.
É a miña obriga asegurarme que non estades incursos nalgún impedimento para contraer o vínculo. A saber, enormidade, alongamento, criptorquidia, espasmodia, enormidade non teño, pero alongamento é normal, que senón non é... Leva isto, por alma dos teus defuntos. Curvatura, vaxina oclusa, etcétera, etcétera, etcétera. En fin, nos tempos que corren, se estades aquí, é porque xa comprobastes que non hai ningún impedimento. É que nós... Rosa leva embarcada moito tempo. É unha rapaza lista e eu creo que ten capacidade de mando. Vai vir por aquí despois. Sí, pero se decidimos explotar o barco, imos estar moito tempo a velas vir, non? E ademais... Ademais que, Elena? Pois que ademais é meter máis xente nesta aventura. E dame medo, Celia. Téndelas pasado canutas nesta vida e nunca recuastes. E agora que pasa, Elena? Agora pasa que estou reventada de tanta tensión, Celia. Cando hai tensión é que hai luz. Hola, nena. Hola. A ver, que? E que pensaches? Levo toda a mañá pensando, tanto que xa me doe a cabeza. E que? Pois, que che vou dicir? Que é a mellor oferta que vou recibir en moito tempo. Así me gusta. Bárbaro. Pero que tamén é unha responsabilidade de moito carallo, Celia. Estou de acordo contigo. Pero é unha responsabilidade para todos ou non? Eu non sei. No Punta Branca estou ben. Págame todos os meses. Os meses de boa pesca dan paja extra. Non teño queixa. Non paso de ser unha simple mariñeira. Traballo non dou problemas. Pero ti queres algo máis, non? Estades fartas de saber, tanto como a min, que ninguén me vai dar a oportunidade de patroar un barco. Pois entón, deixesmo máis claro aínda. É unha oportunidade única para ti e para todos. A Cooperativa de Mulleres Mariñeiras. E imos ter apoio de todas as partes. Ai, non sei, a min vai me dar algo, É como a levar unha pedra ao lombo todo o día e non poderme librar dela. Ai, ánimo, Eleniña. A min pareceme moi boa idea a de serdes armadoras do vosso propio barco. E, ademais, desde esta axencia de desenvolvemento local, imos atopar unha tripulación traballadora e honrada. Non é así, María? E eso non é o difícil, Celia. A traballar, a traballar. O difícil é conseguir a súa confianza. Nós confiamos en ti, Rosa. A min pásame igual que a Rosa, Eu agora non sería quen de dar unha resposta. Pois entón, hai que falar cos do Varadoiro. Home, por suposto. É que sen escoitalos a eles non podemos decidir nada, Pois eu gardo a miña resposta ata escoitar os traballadores. Así, moi ben. Arriba e abaixo. Arriba e abaixo. Moi ben. Tienes unha máquina de respirar. Moi ben. Papi, cala, estou concentrándome. Era que mellor respiras de todas. Moi ben. Agora imos cuns exercicios que axudan a fortalecer a musculatura abdominal e dorsal, que son as que máis sofren na fase de expulsión durante o parto. Non te me rompas ca musculatura, Non te me rompas. Imos comezar por aseonllarnos e estirar. Os homes tamén, que non vos fai mal. Ai, papi, pa quedar conmigo. A colaborar? Pois por iso. A ver, necesito un voluntario para explicarvos como se fai isto. Vostede mesmo. Venga, vamos a estirarnos. Que foi? É que isto é delas, eu... Veña, eu son home e non... Sí, home, sí. Parecer parécelo. Pero xa veremos se é de verdade. Cando a túa muller estea parindo e teñas que axudarlle cos exercicios de respiración. Dobra ben. Dobro. Ei, Petróleo, pero ti dobraches algunha vez os piñás ou... Ti te arma do teu non se che vai a dobrar outra cousa, ti, Isto é a típica rixidez masculina. E non está no lombo, precisamente. Veña, papi. A dobrarse, veña. Vamos todos. Estira. Eu non son Ebanazar, Pois sí, agora te que ser Ebanazar, veña. Ui, que lero. Eu estou de acordo con Rosa en que temos que pensalo ben antes de decidirnos. E aínda non o vexo moi claro. Pois eu máis xa non me lo podo explicar. Xa temos abondo que pagarlle ao banco. Se non podemos cobrar en efectivo, ímolo pasar mal en moito tempo. Veña, se o tempo pasa correndo. Ademais, o barco é un bon negocio, pero no mar. Porque se está varado non serve para nada. Xa nos arriscamos moito ca cooperativa do Varadoiro. Igual a isto non lle podemos facer fronte. Eu ofrezo vos cartos na man, e non a promesa deles.
Esa é outra opción. 7 millóns é máis do que tendes agora. Xa che dixen que eso é un roubo, Ramón. Un roubo, un atraco. O barco vale máis do doble. Adrián, pero con eso liquidamos os gastos de material. Con eso traballastes como a burros para nada. É o que hai. Eu veño aquí e ofrezo a esta xente uns cartos por unha propiedade. Que queren vender, ben. Que non, tamén. Eu penso que traballando ben podémolo conseguir. A cousa é ben simple. Ou cartos na man, ou un barquiño que igual pesca, igual non. Pescará, Ramón. Alá vos. Xa sabedes onde estou. A verdade, a oferta non é boa. Pero é o único que temos. Non é o único que tendes. Rosa, que? Que diste? Pois a verdade é que eu non vexo as cousas moi claras. Teño que darlle voltas. Mirade, polo menos esta oferta en firme e metálico. Ramón paga o que merca. Baja. Ainda que sexa a preso de saldo. Por favor, non desidades nada aínda. Imos dar un pouco de tempo, a ver se ocorre algo. Algo como aquí? Non sei. Alguén de vos cubriu a quiniela esta semana. A ver, que é o matrimonio? O matrimonio é a unión, non, a gracia que ten a unión dun home máis dunha muller antes de vivir en paz. Que desgracia, que non me acaba, non me queda. Non o aprendes porque non che dá a gana, Evaristo. É que non sei, eu xa non estou para andar estudiando, Pitus, ou pensas que... Pois ti verás. Ti falas moito. Porque, claro, ti como xa é repetidora, xa claste o curso con Anselmo... Pois sabes que che dixo? Que? Que máis aplicado que a ti era, Sí. Ajá. Pois que volva, lá, se ten máis grande casar que min, que volva. Mira, non sigas por aí, Evaristo, que non íamos por bo camiño. Pitusiña, que eu teño que pensar noutras cousas, muller. Tamén casar non debe ser tan difícil, che. Non digas parvadas, anda. Parvadas, digo parvadas, eu. E logo son parvo, Pois mira o que che digo, Claro que son parvo redomado, ademais, Que eu, en vez de andar facendo esta crochada de cursos e deixar que o cure que me goberna a vida, tiñen que gobernala eu, entendes? Así que estas horas non hai percebe ningún. Traside mal outros, xa os colleron todos. E eu aquí, marcho que teño que marchar. Ei, onde vas con esa cara de velocidade? Onde vou? Vou tomar vento por aí. Que teño a cabeza como unha tarteira, me amo. Pero, por qué? Por qué? Por qué? Porque xa non distingo os mandamentos dos sacramentos, nin as virtudes das penurias, nin o... Riste? Home. Sí. Pois non che quero contar eu a idea que tiña antes do que era un misterio gozoso, No, yo non quero sabelo, pero mira... Solta! Vale, pero eso é dado de todo, entendes? Que é un bo cristián. Evaristo, un bo cristián é aquel que coñece a doutrina da igrexa e a practica, xa está. Sí, xa está. Home, claro. Eso é facilísimo. Se fose unha cousa de dereito internacional, levar o preito do canal de Panamá, pero isto non é difícil, Non é difícil. Sabes o que non é o que é difícil? Ir aos percebes que a marea mediada. Eso sí que é bastante difícil, porque don Vicente xusto puxo o carallo do curso a hora que é a marea baixa, entendes? É que ten moi mala idea, don Vicente Evaristo, moi mala idea, Está poñendo bodas ás 4 da mañán e bautizos ás 3 da madrugada, Se di rápido. É que está facendo adredes, Home, claro que sí. É pecado eso ou non é? Isto é moi duro para min, Ramón. Se por min fora nunca vendería o barco. Teño que pensar tamén nos compañeiros. Tranquila, muller. Estás tomando a mellor decisión. Xa era hora de que fora sensata. Coa cantidade de horas e de traballo que lle metemos. Daquela hai trato. Eso depende de ti. Os 7 millóns que ofreces non chegan. Tes que pagar algo máis. Eu, por menos de 9 non vendo. Quen di 7, di 7. 8 e medio. 7 e medio. 8. Trato feito. 8. O trato é firme. Non irás recuar outra vez.
E agora que lle vas dicir aos teus compañeiros? Era a única solución, Carlos. Supoño que estarán de acordo comigo, non? Xa. Dame que a única que non estás de acordo contigo é ti mesma. Eu son a administradora da cooperativa. É a responsabilidade miña sacalos dos barullos nos que os meto. Sí, pero ti non és culpable. O carallo, sou loco outra vez, me caje. De nada, ó. Xa pasou, xuiz. Disculpe, gracias, É que hai problemas que é mellor aclaralos de raíz, senón é... Pon aí outra chapa. Pero ti, como faz eso? Que che pasa? Tes unha cariña tamén como este? Cariña, é o curso ese que me ten consumido, Lucila. Alá, tiñasme que ver a min, che. Ali con Lindiña facendo o curso que parezo charla. Que dixes? Está científicamente demostrado que os cursos preparto son vos para as nais. Para as nais. Preparto para as nais, non para os pais. Ali a romper os piñazos que... Eu prefiro ir ao mar 1000 veces, che. Para facer uns estiramentos é máis unha respiración. Eso é bo para calquera, home. Para calquera? Tamén ia... Se fora a facer exercicio tamén ia eu, O mal é ter que meter o catecismo aquí, que non cabe. Alá. Mas se dades cousas de primeiro de párvulos. O que é de primeiro de parvos. Entendes? Que tiñas que oír o que teño que oír eu ali. Sabedes que vos dixo? A ti e máis a ti, sabedes que vos dixo que o teu curso máis o teu, os dous. Sabedes como os fajo eu? Así, de tacón, fajo o seu. Que hai, xente? Elena, acabaron as dúbidas. Pero que dis? Deixei o Punta Branca e busquei tripulación. Decidido. Imos facer a cooperativa e acepto a ser a patroa do barco. Aí estás ti, Rosiña. A primeira patroa da Costa da Morte, Que é un chopazo este. A segunda, Que a primeira patroa da Costa da Morte é de todas as costas, Rosa, é a Nosa Señora do Carme, A Nosa Señora do Carme que nos leva a todos os mariñeiros a Porto por diante da cariña do Noso Señor. Moi ben, Evaristo. Miño, xa me está afectando o catecismo, Non estás, Non, raro, sí que está así. Que? Imos ver o barco ou non? Pero non pode ser. Agora non pode ser, Rosa. Que non podo ser a patroa do barco. Pero que dis? Eu pensei que ti confiabas en min, Elena. Pois claro que confío en ti, Rosa. En ti sí que confío. Non ia confiar en ti, muller. O problema é outro. Mañá falará contigo, Rosa, é que está un pouco nerviosa. Se non é capaz de aprender cousas tan simples, malamente vai ser quen de se concentrar nos seus deberes conxugais. Ti verás. Non é iso, don Vicente. É que anda cas cousas da boda na cabeza. Ser é arriscado, pero pode funcionar. Eu creo que sí. Hola, don Vicente. Carlos, hola, Celia. Hola, padre. Se currás non se toma as cousas máis en serio, non hai boda. Por iso non se preocupe, Pitusa, que vostede non ha quedado sen casar, que aquí no xulgado tamén se poden celebrar bodas, E no Consello fajo a seu, é de maravilla. E ademais, facémoslles un regaliño aos noivos. Celia, gastan os cartos do Consello en regalos. A xustiza non pode competir nesas condicións. Un detalliño, un cariño que se di, unha figuriña de bullo. Non, pois eu son máis ben partidario de ler poesía. Os clásicos, sobre todo. Sí, porque compensa bastante a frialdade do acto. Os clásicos de verdade son as sagradas escrituras. Daquela nin na igrexa, nin no xulgado lles fase de regalo ningún. Entrar no rebaño e ser aceptados é regalo dabondo. Pois todos fora. Porque senón dijo a Petróleo que nos case el. Que os capitáns de barco tamén poden oficiar e ele é patrón do cazador. Ala, que teño que traballar. Ai, que carácter, Pitusiña, caralla. Ai, listo, currás. Bos días pola mañán. Que vais facer aquí, Ramón? Veño ver o meu investimento. Que investimento? O barco. Elena vendiumo onte. O que, Elena non puido facer eso. Pois fixo. Así que agora sodes 8 millóns máis ricos que onte.
Eu, que me coma unha chispa se algo entendo. Por se acaso vou seguir traballando. Estou seguro que Elena sería a última en querer vendercho. Pois xa ves. Un bo barco, sí, señor. Felicítovos. Tamén tes que felicitarme a mí. E logo, por qué? Porque o barco é meu. Sí, Rosa. Dis que Elena vendiu onte, Ramón. Como? Non pode ser. Non falades en serio. Acabamos de sabelo, se é certo. Pero non pode ser, eu. Ou sí pode ser. Xa. Teño que falar cunhas amigas. Ramón, ven conmigo. Ui, xa che vexo vir, pero... Pensas que Elena faría iso? Se o fixo, fixo por nós. Afogaría ela con tal de salvar a tripulación. Tantos problemas dan cabo de calquera. A virtude é na muller o que a cor nas flores. Se non hai cor, xa me contaredes que clase de flor é unha. A virtude é, ademais, basicamente, unha prenda feminina. Pois que cruz. Dicías algo, Pitusa? Xesús que está na cruz. É que sexa louvado por sempre. Que tal? Pitusa, deixasme dunha peza. Volviches cambiar de mozo ou que? Xa me gustaría a min sabelo tamén. Non, eu veño en representación do meu amigo e defendido Evaristo Curras, Pero que andades argallando vos. E logo onde está ese indefenso? Un imprevisto, xa sabe como son estas cousas, don Vicente. Sí, eu sí que sei como son. Os cursos prematrimoniais non admiten recambios. Non, xa sei, pero é que non quero ter xurisprudencia, don Vicente, pero se un pode casar por poderes, non vai poder tamén facer os cursos por poderes. Pódese, non se vai poder, pódese, non, por poderes. Onde está Evaristo? Xa falaremos dese tema no seu momento. Baste ou quedas? Mal non che vai facer. Eu quedo. Imos continuar logo falando da fidelidade como imperativo no matrimonio cristiano. Eu neso protesto, Como que protestas? Sí, protesto, don Vicente, porque imos ver que é a fidelidade, non? Que é un acto de consciencia ou unha acción, non? Xa o dicía San Agostinho, San Agostinho na súa época, non por experiencia propia, pero era un tipo espírito e sabía o que había. Que velle o vecindario a dicirlle, un supoñer, non, San Agostinho, este home enjanoume con outra, que fajo, mato ou... Ti és cuñado de Barucho da gasolineira, non? Xa era hora que casarse, dicía el, porque el sabía do... Son un pouco baixas as mesas, non, don Vicente, pa... Eu non podo ser unha nai, meu home, non podo ser unha nai. Esos son moderneses das revistas e veña que eu teño que aprender a parir. Eu non podo parir, che. E lá... miña nai querida está, a rubia está alemana, che. Que veña que empeza, che, a facer unha reviravoltas. Unha reviravoltas, che, que quer romper os piñazos e veña a facer forza, tío. Veña a facer forza, porque parece que tes cajarría, meu home. A matrona, non é? A matrona que é unha cousa. Miña, para que esa matrona ten unha pinta de cachalote que ronca o carallo. Bueno, é que... Eu nunca o coño, non? Oiches, pero ainda é peor o meu, Que ter que ir a aguantar a cura. Ti casaches por un civil, safastes, pero... Non sei que che dije, sí. Ponte ti agora de vello a aprender o catecismo outra vez, o sacramento, o primeiro misterio e a mala extremunción. Ponte ti, Cajina. Mira, deixo-che unha cousa. Que? Vos percebes que seguro que está trasido xa aquelandos todos. Eu vou cando a ti, carallo. Pois veña, vamos. Percebes hoxe? O vello do carallo con temporalazo que vai. Hai ter razón que vai un temporal material. Home, non me aquele desos percebes. Pois daquela trasido tampouco vai. Que vai ir, Con Concha na casa, veña. Non vai, non lle deixo. Ai, Concha. Mulleres. Mulleres, non me fales de mulleres hoxe, Evaristo. Ter razón. Mira que lle quero... Non, é mentadas, Mira que lle quero, pero... Non. Partidarios do señor Illich. Ti que faz aquí? Altrusur Bordos. É máis... Veño do cursiño prematrimonial e vou de preparto. Non sabedes o interesante que é todo, Oxe, poleo non, oxe, mente é fora. Sabedes que o 90% dos homes desmaianse na sala de partos,
Machotes como somos, me cagina. E a respiración diaframal, iso é outra galaxia, É campal. Facíabolo de balde, pero xa que pajades, o marco institucional metodolóxico de petróleo leva un auge, das colgamadas. O chiquito non está no lote, che. Pola sombra, Ladislao. Ese era o meu fillo ou alguén que se lle parecía? Era. Ramón, telo que entender. Pero ti pensas que alguén che vai confiar os seus barcos? Pois igual non, pero vou non intentar. Nos meus barcos tes traballo sempre que queiras, pero de mariñeira. Volvo che dicir que non. Estudié para patró e penso loitar por eso. O que pasa que ti tes medo. Medo eu? Sí, Goku de Pedro. Non, medo de min, de que o faja ben. De que sendo muller e sendo nova pesque máis que a vos, e sobre todo, de que non me faja falta ningún patrón. As cousas son como son. Ti e eu non temos a mesma linguaxe. E cal tes ti, Ramón? Cal vai ser? A linguaxe universal, a única que hai, a dos cartos. A linguaxe universal é a dos sentimentos, a das persoas, a dos homes e mulleres con palabra. Salváchesme de morrer afogado. Estouche eternamente agradecido, pero eso non quer dicir Pois que... agora tes unha boa oportunidade. Déixame convencelos de que traballando o barco todos saímos gañando. E ademais debesme. Non ten futuro. Se isto non é o barco aínda. É un bon negocio, Se non fora porque che saquei da auga, agora non falarías de ningún. Ti tamén és humano, Ramón. Está ben. Dille a Elena que lle devolvo a palabra ata que fales con eles. Non creo que teñas éxito, pero xa es grandiña, ti saberá lo que faz. Se convencen os traballadores, retiro a miña oferta. E con isto quedamos en paz, Gracias, Ramón. Inspirade, expirade. As molestias que producen as contraccións varían de muller a muller e segundo as circunstancias. Pero asegúrovos que se facedes correctamente os exercicios que estamos a practicar, encontraredesvos moito mellor. Ai, hola, Belinda. Que faste aquí? É Celso? Nada, un imponderable. Un pon de que? Unha avaría no casador, non sabes? Estrajouse a ventilación da correa Xa, do... correa vou na romper unha cabeza de petróleo. Pero veña eu no seu sitio, ti tranquila. Que? Pois cando a min hai que facer de todo, mi má. Unha boa maneira de aliviar a dor das contraccións na fase de dilatación é aplicar unha masaxe nas cadeiras, pernas e glúteos. Glúteos? Imos practicar este tipo de masaxe. Ten un efecto analxésico e moi relaxante. E vai vos ser de moito alivio chegado o seu momento. Ti, tranquila, Belinda, que eu faco o play, va. Eu non toco nada, vale? É que como note algo que non sexa estrictamente terapéutico, vas a ver tío que son unhas fregas, ok? Veña, home. Con forza. Que cando chegue o momento hai que portarse. Xa, isto é unha práctica, non? Xa, para deixala embarazada usache a mesma técnica. Non, señora, a señora non é a miña señora, señora, non. Mirade que dei cursos como este, pero que pasa nesta vila está fora de calquera lógica. Non, é que Belinda está casada co meu amigo, non comigo. Sí, home, sí, por riba abusando da confianza. Non, é que como el ten unha avaría, teño que vir eu facelo o seu labor, non? Increíble. Veña, pois. Agora, imos continuar co parto real, onde o deixamos o outro día. Imos ver o final do período expulsivo. Aquí vedes como van saindo a cabeza e agora sairán os ombros. Ladislao, por favor. Que foi? Sempre ten que haber un varón impresionable. Non, este sempre é impresionable. Que lle imos facer? Se tivesen que parir eles, acabábase a humanidade. Home. A ver, chico. Ai, homes. Mira, se os compráramos por o que valen e os venderamos por o que creen valer, facíamonos ricas, chica. Amor de home, auga nun paxe. Perden toda a forza pola boca. Ai, eso ben. Parece que van matar o marapaus e despois... Nada.
Primeiro misterio é Cristo baixe da cruz inventa a patena. Ai, que me veio as contraccións, ai, que me diste ben iso. Faga forza. Moita forza. Submisión, señor padre, submisión. Pola señal do chichirinal, comín touciño, fíxome má. Firmes. Rapaz. Mira que prendas. Mira, aloja a miña pitusa, que ten un brillo na mirada que parecen dúas lucernas. Miña liña, con esa boquiña que tan que parece unha faneca. Non te me almacenes, lindiña. A máis guapa de todas. Máis guapiña que as pesetas. Como te chegas a min? Vos ver algo máis que a pesetas ti, E ti queres ser o meu home? E logo que hai que o impida? É que botella encontraches para non poder ir ao curso. Botella de que se foi aos percebes, caraxo. Os percebes? Con este temporal. Non tes tempo para min e telo para te empenicar por aí. Empenicar que se máis que mollei un poquinho a polleta e máis fuxen que andan. Sin querer matas un home. E para maior vergonza mandas mal a Dislao, que a pouco máis o pobre do cura dai unha embolia co cabreu que levaba. O meu amigo Ladislao tocou un chugú. Pois sí, porque ti non estaba... E se mete máis, non che tocaría o cu tamén a ti, que vai que lle gusta, Non ten que matar, cara. Mira, de parte de don Vicente, que como non vai só que resta de curso, non hai boda, ti verás. A mí esta, vamos a pagar, enviar un sustituto con a Ladislao. Se me tocou o cu, fixo ben, porque ti non vas tocar nada en moito tempo, chico. Os esposos cristiáns débense amar e guardar fidelidade. Punto. Dilatación completa ata expulsión fetal. Requiere que a cabeza flexione e derrote axeitadamente. A dor pode aumentar pola distensión do periné. Do periqué? Do periné. Do peroné? Periné. Para vivir santamente, os esposos cristiáns dilatación requiere que a cabeza flexione, dilatarse e vivir santamente. Marta, xa me estás aclarando, home. Vivir que son 2 días. Este non hai Cristo co recito, non hai Cristo co recito. Hola, Petróleo, terás amorodos con nata por aí? Non teño. Que facedes? Estudiar. Evaristo Currás Canosa e Celso Puja Velai estudiando? Non sabes chamar á prensa, mira. Collevos dona América e flipa e morre outra vez. O se queredes, sigo indo aos cursiños e pagando un pouco máis por perigosidade, non hai problema, Non. Vale. Chapa, pome aí outro café con sala. A ver unha manzanilla así que non... Ai, non. Os esposos deben amar e guardar E a cabeza flexiona da expulsión recibindo os fillos que lles dea o periné. De Dios. A ver, como lle vai flexionar a cabeza a unha criatura chea? Non flexionan os colchóns.
O periné. Que é o periné? Ai, mima, esta vida pide outra chapa. Escuited un momento. Eu e maila miña tripulación estamos dispostos a traballar arreo para sacar adiante o barco. Pero necesitamos o apoio de todos. Só por constituir a cooperativa temos dereito a varias axudas económicas. Moito vai ter que pescar ese barquiño para poder vivir dele e pagar as letras. Mirade, eu non teño outra cousa, non sei outra cousa. Pero sei navegar e sei pescar. E se o barco vai mal, pois ao final vendémolo, xa está, non perdemos nada. Que agora retira a miña oferta non quere dicir que non a presente máis tarde, Máis tarde, has ter que pagar o seu prezo. Pero ánimo, xentiña, ánimo. Xa non queda audacia nesta vila, ve? E logo nós de onde somos? Non vos entendo. Desexo vos sorte, ó. E xa sabedes que podedes contar coa miña axuda. Non a van precisar, perde cuidado. Eu non teño medo. Eu tampouco. Pois o que nada ten, nada perde. Así se fala. Estades tolos. Estaremos. A quen se lle conte un barco de mulleres. Pero se dades pescado algo, cómprobolo peixe. Ai, tarde piaches, Monchiño. A súa única clienta vou ser eu. Marajota podre. Vaite criar, anda, vaite. Ben, con isto rematamos por hoxe. Mañá trataremos o tema da fidelidade no matrimonio cristiano. Que isto? Como volvas a abrir a boca vas moir, Non abrir a boca. É que lle quería facer unha pregunta, pero xa acabou. Evaristo, eslle impermeable a sabedoría. Pensades que vos queredes, pero estades completamente seguros. O matrimonio é moi complexo. Nós querémonos, don Vicente. El quéreme a min e eu quero el. Eu estou contento con ela. Pero con ela muller cristiá ou con ela instrumento do demo? Que as dúas. É o que eu digo. Calquera cousa menos amor cristián. O amor é amor, don Vicente. Evaristo, gustaríame saber que é Pitusa para ti. Pitusa para min? Sí. Pitusa para min é Pitusiña. Que é o mellor que hai nesta vida. É como a marea, que a veces está alta e a veces está baixa. Pero está. É máis como as percébese, que sempre están. O que pasa que a veces é fácil de coller, a veces non. Pero para min é unha alegría. É unha alegría porque é como cando che ven un tombo de mar e pensas que xa estás vendo a última luz do día. Porque xa entrache un medo que non cabe nin nos pantalóns. Pero despois baixa un pouco o mar e daste conta que estás agarrado na rocha. Entón diste, cajín, diola, que alegría, mesmo. Perdón, pero é como se volvese a nacer, non? Ela para min é a miña amiga. E máis está sempre comigo, que é algo moito máis do que se pode dicir da maioría. É máis a que non estea, acordo meu dela. E cando me acordo dela xa pode chover ou tronar ou lustrejar, que é igual. Que estando ela aquí, todo vai ben. Oi, eu non sei se vos dades conta, pero ainda non lle puxemos nome ao barco. Navegante. Que original. Xio, e Ariel que? Afrodita, se vos parece. E Anduriña? Ese está moi vistón, nin que fora o barco de Juan Pardo. Pois Corsario. Tío, para que se me ofenden os de Cormelle. Por que non lle poñedes un número que así acabades antes? Ti sempre tan romántico. Sinbad. Sendo un barco mandado por unha muller, debería levar un nome feminino, ou non? Aí está. As mulleres e o mar, mal asunto. Lembroche, señor. Non me tes que lembrar nada, que teño boa memoria. A ver, é Circe? Eu sí que está ben, porque isto máis ben parece un circo. Pois é nome de muller. Foi a serea que encantou a Ulises. Serea, jústame. E Iria? Flavia. A ver se és máis original. Muller, veña, acaba a sardinha. Ei, Ariadna. Charta. Rosa dos ventos. Marraxo, sí, escarapote. O que hai que facer é un brinde polo barco novo, Esperanza,
que tamén é nome de muller. Polo Esperanza!